A vaca non é un animal doméstico calquera como son o porco ou a galiña. A vaca forma parte dun círculo máis íntimo da familia, porque é o que máis útil é, o que máis tempo pode vivir na casa. E por iso ten un nome propio, como o can, o gato e o cabalo, pero tamén como a xente, como os cristiáns. Os ingleses dis que comprobaron que as vacas que tiñan nome propio daban máis leite que as que non o teñen. Pero en Galicia iso non se pode saber, porque entre nós as vacas sempre tiveron nome propio. Os nomes cos que o gandeiro bautiza o gando obedecen a razóns máis diversas, persoais e moitas veces caprichosas. E obsérvase que os motivos van cambiando co paso do tempo. Así temos que os máis comuns hai anos eran nomes motivados na cor da capa: rubia, vermella, marela, teixa, roxa, negra, morena, moura, loura, branca, pinta, cereixa ou parda. Noutros casos, o que se quere destacar é algunha característica, e dai veñen nomes como gallarda, linda, pastora, garbosa, nova ou estreita. E de trazos do seu carácter saíron ladroa, caprichosa ou xota. Outras veces póñenlles nomes de animais, anduriña a unha vaca pinta ou pomba a unha branca. Tamén nomes de plantas, castaña, figueira ou nogueira. Outras veces o nome indica de onde veu a tal vaca: portuguesa, mandeo ou cartelle. E outras veces é o nome do dono ou da dona. Dúas vacas galegas conseguiron entrar na historia co seu nome. Foron Parrula e Elvira, as dúas primeiras vacas que morreron en Galicia a consecuencia do mal das vacas tolas, hai xa 10 anos. Nos últimos decenios, as vacas galegas concentráronse nas provincias da Coruña e Lugo, coa importante excepción dos concellos da comarca de Lalín. Hoxe hai menos gandeiros, pero con máis vacas. E a imposibilidade de ter sempre nomes novos para unha granxa de máis de 200 vacas cambiantes abriu a porta nunha granxa luguesa a nomes de políticos de todos os partidos e a nomes humorísticos como personaxes famosos no seu momento: Dúrcal, Carina, Pamela, Pantoxa, Chicholina, Sabrina, Chenoa, Macarena, Tonecha ou Gallosa. Ben falado. Para sacar o leite á vaquiña hai na que? Uxir. Se a unha cadeira lle falta un pé, estará Coxa. Mas como sabes? Vostedes que ven aquí, a cabeza dunha vaca ou dun boi, e efectivamente este é un signo da escritura xeroglífica exipcia que representaba probablemente iso, unha vaca ou un boi. Dos exipcios aprenderon a escribir os que vivían no Sinaí e estilizaron, como ven, moito a figura. Dos sinaítas aprenderon a escribir os semitas, que son os inventores do alfabeto. Os fenicios puxeron os cornos horizontalmente e a figura foise estilizando. Os cornos medraron moito, evidentemente, tamén as orellas. Os fenicios non escribían as vogais. Deles aprenderon a escribir os gregos, e para os gregos escribir as vogais era importante. Como isto representaba un son que non había en grego, utilizárono para representar a vogal A, e puxeron os cornos cara abaixo. Así que xa ven como dunha vaca naceu o noso primeiro signo alfabético, a letra A, que na forma minúscula aínda se lle perciben un pouquiño os cornos. Xa ven se é importante unha vaca na nosa cultura. Abur.